Ostras, A que andas? pois nada, aquí dando un garbiño, bueno, en realidade veño da biblioteca. Da biblioteca? De que? De ver os dibuxos? Que ler non é o teu. Bueno, a Ai. ver, é certo que Ai. son máis de ver a película, pero non, ás veces tamén leo cousas, vale, veño a renovar o carné. E logo ti, Nada, eu veño buscar as tarxetas. buscar as tarxetas, e logo metiches de árbitro. Sí, e a ti vouche meter a vermella directa. Veño buscar as tarxetas reactiva Ames. A ver, é que son as tarxetas reactivables. Quen inventou tal cousa? Pois o Concello de Ames para fomentar o gasto no comercio e na hostalería de Ames. Pois nada, ves aquí a Casa da Cultura e tens que cubrir un formulario e logo pagas 60 euros e, por exemplo, tes 100 de saldo, porque eses 40 euros de diferencia ponos o Concello de Ames. Ah, ou seja que eu pagando 60 podo gastar 100. Efectivamente, ou tamén hai outra modalidade que pagas 30 euros e podes gastar 50, porque eses 20 de diferencia tamén nos pon o Concello de Ames. E podes escoller as dúas modalidades. Podes escoller as dúas se 50. queres. Ah, Efectivamente. ostras, que maravilla. E logo gástalo por todo o Concello, hostelería, comercio, que ti pes. Ostras, e iso foi iniciativa do Concello de Ames. Se e os de Brión, podemos vir a gastar a Ames, é a parte que máis me gusta a mí. Ah, caramba, bueno, pues nada. E dixetes que ibas facer agora iso? Boa hora, queres vir? Bueno, eu Por que sei. mirar non cobras nada, No, claro, claro. Veño, vamos a ver. A ver lá, está poñendo aí. Nada, datos Testamento persoais. que fai falta. Oh, casi. Nada, este é o impreso que hai que cubrir, moi faciliño, ademais, podelo topar na Casa de Cultura de Bertamirán, na Asociación de Empresarios Novo Villadoiro e na Asociación Palmira Boulevard. Ah, Que che vale. parece? No, que por sitio non será. Hai océanos tantos. Moi ben. E Pois isto estaría. atacando vale entón as tarxetas disso. Pois do 1 de marzo ao 1 de maio de 2021. Se tes tempo de abondo para gastar. O sea, que se leva as dúas, pagas 90 euros, pero podes gastar 150 en realidad. Efectivamente, que serán as matemáticas, No, é máxia Que pura, maravilla. Bueno, vale a facer, non? É que, sabes que pasa tamén o tema dos cartos de plástico non acabo de ver, eu son máis como os janteiros, a mí se me pode dar ferro, sabes, Xa, que chego, no, ¿verdad? ti sí. Agora con isto, podes, por exemplo, podes pagar nunha cafetería. Sí, é feito máis. Vouche quitar o café, Sí. caramba, vamos a estrear. Bueno, isto non contaba, isto sí que é inédito. Oxe, síntome O que tivo pletórica. que fazer o Concello, espera que vou lavar as mãos. Dai, botai tamén. O que tivo que fazer o Concello de Ames para que pagues ti un café, me cago. E se, polo que sexa, non gastas todo antes de que acabe a campaña, esta antes do 1 de maio. Non te preocupes porque vai haber outra campaña en setembro ou outubro, entón, se non gastaches todo, conservas o saldo, está todo Ai, sí, feito. arre. Pois vas moito máis rica do que entraches, eh? Home, sí. Bueno, Que me quedaron os auriculares na biblioteca, vou agora, vale? Vale, pois eu te espero ali. Bueno. Veña. Esta rapaza pensa que son parvo eu. Son, pero non tanto. Aquí teño impreso que vou pedir as dúas tarxetas que está un chollo. Viva Reactivames! Pois xa sabedes, Reactivames son todo vantaxes. Aproveitade, non se sabedes parvos como a min.